A Operiña é unhas obras de Mozart adaptadas a nenos en galego. O decorado fixemos os nenos do cole, por exemplo, os marcos dos cuadros, a chimenea e moitas máis cousas. Nas horas de coro empezamos a ensaiar as cancións dividéndonos nos grupos que vamos cantando. Deunos bastante traballo, pero saliu, molou moito. Un pouco nerviosa, sí, pero polo demás é como se fora unha actuación normal, entón. Pois nesta actividade participamos tanto o coro do colexio, que conta desde alumnos de primeiro de primaria ata o final da ESO, que somos nosos maiores. Despois estaría esta fundación, que estes traen os cantantes e os actores, e despois estaría a orquestra, que é moi boa, a verdade, que é unha pequena orquestra con 4 violín, bueno, un pouco de todo, e que, a verdade, é que está moi ben. Pois a min, por lo menos, foi cantar coa orquestra, porque nunca tivemos unha ocasión na que pudiésemos facer estas cousas, estar ali con todos os músicos en vivo, foi moi guai. O argumento desta obra, da obra original, é un pouco diferente. Esta trataría sobre que no Pazo do Conde, que son outros personaxes, o conde e a condesa, Figaro e Susana queren facer unha festa. E o conde, o que os nenos fan moito barullo, entón el non lles permite facer a festa, pero tras unha gran disculpa e así con ollos de bon cordeiro, pois remata cedendo e celebrase a gran festa. O que máis me gusta é cantar, sempre me gustou cantar e para mí isto é unha oportunidade tamén para poder cantar con unha orquesta, que é algo que casi nunca fixemos, é algo moi bonito. O que supón é unha maneira de poder acercar rapaces, os nenos da escola, ao mundo da ópera, de unha maneira que, ademais, participando eles na mesma representación, interactúan de maneira moito máis directa ca representación, e tamén é moi enriquecedor por canto que poder actuar con nenos nos permite esa faceta tamén de dar coñecemento da ópera aos máis cativos. É moi interesante. Pois para min o grande do proxecto, primeiro, é isto, traballar cos rapaces. É un proxecto complexo porque hai que unir varios equipos diferentes que ensayan en lugares diferentes, co cal eles aprenden tamén como é a dinámica dun espectáculo de grande formato, non? Ainda que sexa un formato máis reducido, pero é a forma. E logo tamén o grande é que coñezan a ópera en sí, non? Un espectáculo completo con parte teatral, con parte musical e parte cantada. Toda esa integración. Pois hoxe é un proxecto absolutamente fantástico porque conflúe o mundo profesional da música a través da ópera, pero con toda a actividade educativa e cos rapaces, co cal hai aí unha conexión tremenda. Todos os cativos teñen un contacto directo desde a práctica coa música, concretamente coa ópera de Mozart, entón, claro, é super enriquecedor e fai que a música poida chegar a eles dunha forma moi directa. A ver, ao final non deixa de ser un proxecto que achega unha música coral, orquestal ou sinfónica, o que queiras, a unha población que ao mellor non está acostumbrada a ver este tipo de espectáculo e ademais integra e vertebra moitos estratos diferentes, tanto sociais como educativos, non? Ao final, desde nenos moi pequenos, como os que acabamos de ver aí, que son 5, 6, 7 anos, hasta rapaces de 12, 13, 14, e nun sitio onde normalmente tú non estás acostumado a ver ópera. Entón, ao final, creo que ten moitas vantaxes nese sentido, que tú metes a moita xente de perfis moi diferentes e ademais achegas un repertorio que de normal non podes oír nun auditorio como aquí en Ribadeo ou en Viveiro, non? Eu, ademais, que me coincidiu de estar xusto do outro lado, na outra vez, naquel momento eu tiña gana de tocar para realmente estar dentro do proxecto, porque realmente veíalo desde fora, non? Entón, para min é como unha doble gratificación o feito de poder, xa que estuve en toda a parte de atrás a outra vez, agora poder formar parte deso desde dentro, como músico. Isto fai unha referencia a unha festa de final de curso. Entón, o feito de que en calquera festa de final de curso tú non tes músicos en directo, non tes cantantes, hai moitos factores que normalmente nunha festa de final de curso tú non vas ter. E aquí metes moitísima xente, metes cantantes profesionais, metes unha orquesta, metes un director de escena, un director musical, hai moita xente e realmente dalle unha dimensión moito máis grande do que pode ser unha festa dun colexio en xuño. Eu creo que iso, incluso como pai, velo desde fora e ver que o teu neno forma parte de algo así, eu creo que ten que ser impresionante.
Para nós este proxecto é super importante, xa que os nenos fan algo diferente, algo distinto, ademais cantan con músicos profesionais, con cantantes de ópera profesionais, iso para eles é unha experiencia única e inolvidable. Por iso, desde o minuto 1 que nos lo propuxeron, decidimos que sí. Os nosos nenos traballaron noso desde o ámbito do canto, porque xa vedes que é o noso coro do cole, que supuxo moitos ensaios, traballamos moito. A parte tamén, na escola, as mestras de plástica estiveron traballando o que é todo a decoración do escenario. Levamos meses traballando neste proxecto todos xuntos o cole. Pois aporta algo diferente, salir un pouco do de sempre, que eles coñezan a ópera desta forma tan divertida e distinta. Sobre todo o compromiso cas crianzas. Esta forma de achegar tanto o teatro como a ópera dunha forma tan adaptativa aos nenos, pareceme un puntazo. Porque todos de pequeno vimos teatro, todos vimos ópera, bueno, moi poucos vimos ópera, incluso xa de maiores, co cal pareceme bestial. A operiña xurdiu desde que empezamos a facer a fundación, en que queríamos atraer a música clásica aquí, empezamos co festival, pero despois pensamos nos nenos e se nos ocurriu que un proxecto ben bonito era este da operiña, como outros proxectos que temos como Mariña Encanto ou que tiñamos no Sinfónico no Rural. Entón, así apareceu a idea. A idea está basada en Madrid, de unha xente que facía isto, e nosotros copiamos máis ou menos a historia como se fai. Cantan os nenos, traemos músicos profesionais, e os cantantes principais son xente profesional, e así é como empezou a operiña. Tuvemos moito éxito na primeira vez que o fixemos, e queremos repetimos. Este é un proxecto que fixo a Fundación pensando nos nenos, como intentar achegar a música clásica aos nenos. E así naceu a ópera, e unha maneira de achegalos é facéndolle traballar a eles mismos na música, e iso é a operiña en sí. Bueno, la Fundación, uno de sus principios es acercar la música clásica a la Mariña, y durante lo más conocido a lo mejor es la parte del verano del festival, pero durante todo el curso, durante todo el invierno, lo que se trabaja también es el aspecto socioeducativo, tiene un gran peso, y a través de diferentes proyectos como es Mariña Encanto y como en esta ocasión es a Operiña, pues es acercar a un público infantil que es el germen para un futuro, y acercarles la música clásica y crearles así como un gusanillo, y esperemos que tengamos futuros personas que la disfruten al menos.